ignorancia, señor, tremor no ten límite. É ignorante, o que non sabía que era afiliado da Nova e que estuvo na asamblea. Porque parece que se la siguió todita. Non ten nin idea. Nin idea, pero yo voy a decir máis. Foi unha asamblea moi viva. Porque na Nova, a propia asamblea decide, non como no PP, que hai que estar dese ollo, diante dos xefes, para poder estar no Parlamento e cobrar sobre sueldos e sobres con dinheiro neto. Esa é a vosa política, que non é a política da Nova. Saben vostedes moito de dictadura interna no partido, saben moi pouco de democracia. E é certo, hai leis. Por eso decimos, unha tristeza vira, quero dicir que as cumplan, as teñen, cumplan. Cumplan a lei, e con eso xa estaba, non había que vir a traer nada aquí, pero incumplen a lei. E lle digo, todas e cada unha das empresas que non me teñen sentencias firmes, non teñen que esperar por ninguna sentencia. Non teñen unha, teñen máis de unha sentencia firme. Teñen máis dunha acta da inspección. A que están esperando? Saben a que? A que son os corruptos que sempre apoyaron. Porque esta moción quere apoyar as empresas que cumplen a lei e vostedes empeñan en apoyar a empresas como Linosa que cumplen a lei reiteradamente. Porque, señor Trenor, llegou tamén a dar información para que non sea vostede tan ignorante. Os convenios colectivos teñen rango de lei e vostedes deixan que se incumplan os convenios colectivos porque o único que lles importa é abaratar costes olvidándose dos usuarios e dos dereitos dos traballadores e das traballadoras. Están permitindo que estas empresas contratadas con administración, fundamentalmente empresas de servicios, por lo tanto empresas con unha contratación femenina moi alta, precaricen máis o mundo da muller, precaricen máis o traballo femenino e esclavicen as mulleres deste país. E eso fan vostedes con unha sonrisa por ignorancia, porque o único callo que teñen vostedes na mano é de ir a esquiar onde hai neve, porque de neve vostedes saben moito, eso é certo. De lei non saberá moito, pero de neve saben moito. Queda retirada esa expresión. Usted non se meta no que non o chama, señor. Pero, estou dicindo que o tempo desconte. Estou dicindo que esa expresión queda retirada. Ben, pois retiramos a neve e falamos solo de esquí. Eu alegro-me de que o PP sea moi ambicioso. Alegro-me. Ora só lle falta poñerse a cumprir a lei. Poñerse a cumprir a lei. É certo. E ademais, hai unha emenda, unha emenda do PSOE que transaccionamos. Vamos a ser máis duros, non hai ningún problema. Pero non me refiro a que se eliminen e se cambie a lei e se quiten o resto dos casos. Me refiro a que todo o que se refira a dereito laboral o PP non o ten en conta nunca. Por lo tanto, que se di que se cumpla a lei nos seus estrictos términos, incluindo o dereito laboral. Porque a vostedes, os traballadores e as traballadoras deste país, os seus dereitos lhe dá igual. E tamén lhe dá igual os empresarios decentes. Porque esos non mandan sobres ao PP para conseguir os contratos. Claro, entón vamos a darlle as obras e aqueles que envían sobres ao PP con dinheiro negro, porque esos son os amigos do Partido Popular. O mundo non empeza o ague, señor Trenor, é certo, non empezou con ague. Pero teño claro que se o PP sigue gobernando, o PP terminará con Galiza. Porque non saben gobernar. Porque non conocen este país, porque non respetan a súa cultura, porque non respetan os seus traballadores, porque non respetan a súa identidade e non respetan o seu idioma. Son vostedes o ámbito de Galiza e eu espero solo que dure moi poquinho tempo no poder. E vou dar lectura a transacción que acordada que di punto 1, dar cumprimento estricto ao artigo 60 da lei 3/2011 de contratos do sector público excluindo os procesos de selección e contratación de empresas e servicios para a administración galega con un período mínimo de 2 anos. E aquí, sí, porque na lei que vostedes di que non sabe ler e non entende moi ben o que lee, todas as accións se refiren a incumplimentos que non sean en materia laboral. A materia laboral non está recollida. Por un período mínimo de 2 anos, aquelas entidades que no derradeiro ano fueron condenadas por delitos contra os dereitos dos traballadores e traballadores
fundamentales recollidos na Constitución Española e o Estatuto de Autonomía de Galicia, así como por as demais causas de exclusión previstas na norma. 2. En cumprimento da Lei 9/2007 de 13 de xuño de subvencións de Galicia, excluir do acceso a axudas, avais e subvencións públicas de calquera organismo da Administración Galega por o período establecido conforme a lei a aquelas empresas que no derradeiro ano empregaran fondos públicos para fins distintos aos que fomentaron a adjudicación de ditos cartos públicos. Obrigar a empresa Vinous a cumplir a legalidade vixente e as condicións establecidas nos contratos coa Xunta de Galicia, en especial a cumplir coa súa obriga de abogar as traballadoras e traballadores nos conceptos salariais adeverados e a respetar a xornada e horarios aplicando as condicións laborais pactadas no convenio colectivo. E lles volvo a decir, se queren de paso a lista das empresas, porque todas teñen sentencia firme do Tribunal Superior de Galicia. Gracias, señora Martínez. Non necesitan...